Correspondente coa 10ª proba do calendario de regatas que integran a Liga Galega de Traíñas, Rianxo acollerá este próximo domingo a 14ª edición da Bandeira de Traíñas Concello de Rianxo. O campo de regatas, como é habitual, suele ser a 4 longos, 3 viradas e os metros recorridos son 5.556. É un pouco, son as características do campo oficiales. Despois cada un, pois, dependendo do campo que teña, fai dunha maneira ou de outra. Pero bueno, ese é o habitual. Nós vamos a facer así. 5.556 metros, 4 longos, 3 viradas. Esta sería a 10ª proba, quedarían da Liga 3 máis. Non o teño ahora moi claro, pero creo que hai outra máis puntuable. Pero bueno, eso sería o que hai hasta o día de hoxe. Na regata tomarán parte os 11 clubs que integran a LGT. Os principais favoritos para levarse a vitoria na proba serán os dous equipos que lideran actualmente a clasificación, San Bertolomé de Meira e a Pobra do Caramiñal. O club anfitrión agarda facer un bo papel, aínda que as posibilidades de triunfo son escasas. Nos este fin de semana intentaremos salir ao mar, que os rapaces disfruten, que é importante. Bueno, pois está claro que é moi difícil conseguir a bandeira, non cabe duda, porque hai uns niveles que son brutales, non están ao noso alcance, pero bueno, os rapaces van a batallar e nós o que lle vamos a dicir é que salan a disfrutar. Dende o Concello rianxeiro, principal patrocinador da regata, destacaron a importancia desta proba, xa que é un clásico dentro do calendario deportivo da vila. Cando falamos de deportes de mar, deporte por excelencia rianxeiro, o remo, toca poñerse de gala, como é a entrega desta fermosa bandeira que este domingo pois vai engalanar algún dos clubes participantes nas traíñas. Quero agradecer o traballo que desenvolve o Clube de Remo, de organización, de levar adiante o nome de Rianxo na competición das traíñas, de organizar todo o ano, de manter a esa familia que é a familia de Remo unida para desenvolver esta actividade, non? A organización quiso agradecer tamén a colaboración das distintas empresas patrocinadoras, xa que sen a súa axuda sería imposible poder levala a cabo. O montante económico destinado a premios acada os 9.000 euros, a repartir entre todos os clubs en función da súa clasificación na proba.